veñan á granxa en San Sadurniño. Aquí teño unhas moscas que con leche. E logo outra coimitación de pan. Non te reliquia, non te máis agua. Mira aí na entero, tengo que contar algo. Agora está ás 5:30. Ola, boas tardes, estamos no couto de pesca sin morte de San Sadurniño. Vamos dar unha pasadiña ahora pola tarde, despois de xantar no mesón a granxa. Está o día relativamente complexo pola situación meteorolóxica, estamos no medio dun trebón. Pola mañán o río viña turbo, parece que ahora aclarou un pouco, volveu a chover un pouco, pero pensamos que pola tarde se poden dar relativamente ben. Vamos facer unha probiña. Bueno, eu quero resaltar que o máis importante de que nos ocorreu hoxe no día de hoxe foi que pola mañá pescou Helena, unha chavala que é a filla de Muras, que pescou de maneira espectacular, xunto con Fonticova. Tuvemos un xantar espectacular e agora vamos a ver se intentamos os fenómenos, que nos quedarán os fenómenos a nós. A ver se somos capaces de coller unha ou dúas, tan siquiera para deixar o día así feito. Pero sí que é verdade que o río, cando ven un pouco subido demais, sobre todo en estas datas do verano, unha tormenta deste tipo e non ven turbio demais, sí que é verdade que as posibilidades para min, desde o meu punto de vista, se multiplican. Vamos a intentalo e a ver como se nos dá esta tarde.
Volvimos de darlle unha hora unha pasadiña pola tarde, pero as circunstancias a verdade é que non eran as mellores. Volveu de novo a chover, o tempo non acompañou demasiado, parece que non lle sentou demasiado ben que baixara o nivel con respecto ao da madrugada cando tuvo esa descarga gorda de auga e a verdade, a seca polo menos non se movía nada. Bueno, a Nifas se picaron algunhas, 3 ou 4 ben as picamos, pero tampouco é verdad que se soltaron moi rápido. Bueno, o importante foi pasar un día moi agradable, sobre todo ver a Elena pola mañá con Fonticova pescando esas troitas tan maravillosas, con un día espléndido despois dunha riada que houve, unha semi-riada que houve no día de onte. Nada, pois agora iremos tomar unha cerveza aquí á granxa para despedir a xornada e adiós moi buenas, que todo siga así e oxalá podamos repetir esta experiencia moitas veces. Veña, Ata logo. ata a próxima. Veña á granxa e San Sadurniño.